agradecerle a José Luis Lázaro por analizarnos as estas membros da Semana da Fala. Foi impulsor o primeiro mestre da Escola do Ensino Galego das Hermandades. Máis tarde a editorial Nós. Editoriales imprescindibles. Este ano, o ano pasado, o ano seguinte, seguiremos... Pensamos neste fatídico mes de agosto, sempre se nos ven á cabeza. Con todo, non podo dar comezo a isto. E por iso, homenaxea en todos os lugares, en todos os concellos, os homes e as mulleres que foron represaliados, unha represión que acabou por converterse nunha situación cotiá, nunha situación habitual. Queremos centrar, como é lóxico, no caso do Concello de Santiago de Compostela, esta intervención. De que falan os datos? Temos 226 persoas que padeceron algún tipo de sanción, de detención, que foron presas.